El volume rastrexa la presencia de la prosa en gallego asturiano nes publicaciones de prensa de los concellos del occidente de Asturias na primer metá del siglo XX. En el libro recollo as creacións literarias en prosa que puiden atopar nas publicacións periódicas del occidente, sobre todo del occidente, porque tamén hai algo a cousía da prensa de migración, e el que fago é, ademais de transcribir os textos, aunque editándolos un pouquín, axeitando as cuestións de tipo puramente ortográfico, pero tamén fago unha introducción previa a cada unha desas colaboracións, explicando quen eran os autores, se é que se pode saber, porque moitos destos homes e mulleres que escribían, pois escribían con pseudónimo, e tamén pois, analizo un pouco el contexto desos textos, porque están chíos de referencias á realidade local, á realidade incluso estatal, pero claro, para entendelos millor hai que falar un pouquín de que foi lo que motivou esos comentarios ou esas referencias que fain os autores, que son moi variados, pois hai dende xente que escribía a pura creación literaria hasta outros que fían pois, diálogos, vamos chamarlles políticos, entre aldeanos para falar de cuestións locales e tamén pois, editoriales, artículos de opinión, en fin, toda a variedade, toda a tipoloxía que pode haber en periodismo, incluso unha entrevista. Ao largo destas 3 últimas décadas xa fixera cousas, xa publicara cousas na revista Entrambas Aguas, unha revista que xa desapareceu, e daquela el que fiera unha pura transcripción dos textos. E ademais, nesa época eu non conocía tanto como conozo agora. Entón, parecíame que era un bon momento para xuntar todo eso que fun sacando pouquín a pouco na revista e en outras publicacións posteriores, e felo dun xeito un pouco máis sistemático e xa tendo a visión de conxunto de todo o que foi a creación. Entón, daquela, claro, non había hemerotecas digitales, todo o que tuven que fer é ir buscando en hemerotecas físicas, ir pasando folla a folla os periódicos e despois andar tamén por casas particulares, coleccionistas que tían algún número, e dese xeito fun máis ou menos picoteando na realidade que era amplísima das publicacións periódicas no occidente, e, bueno, non sei conto atopei, sería moi difícil saber el porcentaxe, quen sabe, el 30% de lo que se publicou, e dese 30% ou 40%, ou sabe Dios que porcentaxe, pois saquei el que había en galego asturiano, porque el máis das publicacións evidentemente estaban en castellano. Neste libro, en realidad, veño a poñer el ramo a unha trayectoria de investigación, porque xa fixen cousas sobre teatro en galego asturiano, sobre poesía en galego asturiano, e parecíame que era el remate a todo ese labor, porque a prosa penso que ten un interés maior, porque era máis normal atopar versos soltos de tipo humorístico, circunstancial, na prensa local, pero é máis raro atopar prosa porque pide outro tipo de proceso creativo, digamos que máis encorsetado que a poesía, que che permite outro tipo de libertades. Entonces, pareceme que os textos en prosa, por un lado, tiñan un interés evidente de tipo histórico, polo que supón de primeiras creacións prosísticas en galego asturiano, tamén de tipo literario, porque tamén a través desas creacións houbo cousas de pura literatura, contos incluso,
E finalmente un interés filolóxico, dialectal, porque al cabo son el reflexo dunha fala. Toda creación escrita ten algo de artificiosidade, pero sin duda penso que de algúns dos textos poden ser un bon espello da fala de cada un desos sitios onde se publicaba, de Navia, de Tapia, del Franco, de Aveiga, de onde pinte.